Pois agora quedan todos convidados a facer un percorrido polas tres plantas deste sexto edificio do museo. Flores, alcalde de Pontevedra. Señor presidente de la Junta, señor presidente de Diputación de Pontevedra, señor consejero de Cultura, señor comisario, señora presidenta del Parlamento, el protocolo, señor comité de Cultura, compañeros e compañeras de corporación, autoridades, amigas e amigos. Ben, Pontevedra agardaba que chegase esta data para volver a acoller unha nova edición da Bienal que concita todo tipo de sentimentos de persoas en torno ás vanguardas que chegan de alén do mar. Este ano está inmersa no calor e suxestións que sempre van ligadas ao mundo do trópico, do Caribe e Centroamérica. Con novas tendencias, reinterpretacións do mundo, a Bienal tamén nos convida a volver a vista atrás para recordar o noso pasado e lembrar a diáspora. Serán máis de 3 meses de profunda reflexión na nova sede do Museo de Pontevedra. Unha mazá cultural que pouco a pouco se vai completando co mellor e máis selecto da nosa historia, do noso mellor pasado. O futuro Museo da Historia, a poucos metros desta sede na que nos atopamos, é outro dos alicerces desta aposta de Pontevedra pola preservación do seu patrimonio e facer dele un atractivo local e para os foráneos. O conxunto arqueolóxico das Torres Arcebispais será outro destes pilares e vense sumar as dúcias de apostas que Pontevedra vai facendo nestes últimos anos por poñer en valor o seu pasado e dalo a coñecer a ciudadanía. A recuperación de edificios privados e públicos simbólicos en todo o centro histórico consolida a Pontevedra como a cidade do casco civil histórico mellor conservado de Galicia. Dixo a Xunta ao otorgarnos o Premio Nacional de Cultura Galega no eido da recuperación patrimonial. Agasallo que refrenda a política de crear unha cidade para os cidadáns e que xa estivo apoiada por outros galardóns de ámbito estatal. Tamén contribuyen a esta grandeza novos espacios culturais situados no chamado Ensanche, como o exquisito Centro Sociocultural de Caixanova ou o Café Moderno, sede da Fundación Caixa Galicia, que forma parte da historia intelectual da nosa cidade. O traballo constante e ben feito durante todo este tempo e as propostas de futuro no eido patrimonial permitiunos ir creando un dinamismo económico que crece día a día e que tan gratas novas nos está a dar, especialmente nunha época de crise estrutural tan grave como a que estamos a atravesar. O turismo é tamén fundamental para este crecemento económico. A aposta por rehabilitar a Casa da Luz e convertela en centro de recepción de visitantes que se achegan a nosa bisbarra demostra a importancia que le estamos a conceder a este sector que servirá para manter unha economía de servizos florecente pola que apostamos desde o Concello. De xullo a setembro, coincidindo coas festas, a cidade está ateigada de cidadáns que fan a súa vida na rúa. Unha cidade repensada para eles e para gozar dos espacios urbanos. Unha cidade que agora acolle esta Bienal que será visitada por esa multitude de visitantes que durante este verán se acheguen a Pontevedra. A Bienal xa forma parte dese patrimonio histórico, por eso agardamos cada 2 anos a chegada desta data, porque a Bienal xa integra esa posta en valor que desde o Concello estamos a impulsar para facer da nosa cidade un referente da cultura galega. Moitas grazas, benvidos á nosa cidade,
na que seguro se sentirán como na súa casa. Moitas gracias.